costumbre de comer. Eso implica que para a literatura, bueno, pues, quizá que este ano é un ano, estes últimos anos, foron anos nos que se podría pensar que que pode vivir da poesía, porque gañou casi todo o que se pode gañar nestes certames poéticos neste país, no noso país. Decimos que non, que é unha falsa realidade, non se vive da poesía. Vívese coa poesía e un pouco disfrútase como fai Manuel. Penso que esta terceira vez que ven a Moaña, a primeira vez a presentar a Ramón na librería Concepción, con a sensativa, o sea, con Hacha. Despois vinimos a traer unha exposición das emociones do ano pasado, que foi unha desas persoas coas que podemos contar de forma telemática. De feito, fixemos unha presentación telemática, non sei mal de todo, ali, na Riferría ou na casa. Pero, bueno, foi, a verdad, que unha primeira toma de contacto para poder, hoxe, chegar nun momento máis tranquilo, pandémico, e poder, bueno, pois, escoitar de viva voz a poesía de Manuel e un pouco traernos, rompe, como vedes tamén, na mesa, unha serie de libros que Manuel ten editados e que son moi vixentes. Penso que é raro, pero debe ter 3 ou 4 libros agora mesmo sacando que está sacando, que acaba de sacar ou que está de vixencia, non? Entón, iso ten que ver moito con ese ciclo fermoso que remata con Xiana, non? Desde un ano interesante e que, bueno, para nós, desde o Concello de Moaña, quero dartes os parabéns e as grazas por ir durante este ano coa exposición, cos teus libros e, sobre todo, grazas por chegarte aquí a presentalo un domingo de unha tarde diferente para poder escoitarte un pouco e aprender un pouco. Moitísimas grazas ao Ateneo de Moaña por unir a posibilidade de facer a presentación hoxe e a Xurxo, que é a que lle deixa a palabra, que é que vai a presentar este ano. Así que moitísimas grazas. Boa tarde a todos. É un prazer tamén para o Ateneo estar aquí hoxe, en colaboración co Concello, para presentar, para darlle voz a un poeta. Alguén dixo algunha vez que a poesía é o gran misterio do mundo. E iso é... Basta ler a túa obra para entendelo. Temos con nos a Manuel López Rodríguez, a esquerda, naceche en Noia no 1978. Digamos que a túa voz literaria nace alrededor de 17 anos. Ao principio seguindo a estela de Rubén Darío, pero despois experimentando e xogando coas palabras. Vou dar uns pequenos apuntes biográficos, é bastante apabullante o seu currículum, sobre todo o que decía Daniel relativo a premios. Bueno, ele é cofundador do grupo literario Avilés, da tertulia literaria da Majuana, da Asociación Teatral e Teatro, do colectivo artístico literario Sacou e do colectivo artístico musical Non Somos Nós. Iso como cofundador. Actualmente segue sendo membro da Asociación Audiovisual Paradiso, da Asociación Cívico-Cultural Terra de Outes e un dos fundadores da editora H. Escrava, así como tamén da plataforma artístico-literaria A Lanzadeira de Alcor, organizadora do Encontro Nacional de Poetas en Lingua Galega. Que non sei se se diga un pouco. A intención é que sí. Tamén é creador da extinta emisora de radio en internet Anfiteatro de Z Radio, e foi locutor da extinta igualmente Malos Tempos para a Radio e Radio Noia. Foi un dos poetas que representou a Galiza na celebración do Día da Poesía, unha celebración que organizou o PEN Club en Santiago de Compostela. Se me equivoco en alguna cousa, corríseme. Como decía Dani,
conseguido unha cantidad de escribes, unha cantidad de premios apabullante. Entre outros, seguramente se me escapa algún, pero esos premios de poesía do Concello de Mos, o Suso Bahamonde, o López Ardeiro, o segundo premio Leiras Pulpeiro, unha cesi no Francisco Añón de Untes, o primeiro premio Eduardo Pondal, e os últimos que gañache son o 23 concurso de poesía Concello de Carral e o 25 premio de poesía, que debe ser o último, Avelina Valladares tamén de colaborar en revistas de Toda Caste, Século XXI, Dorna, Treme a Terra, Caramuso, Casa da Gramática, publicadas, si non me lembro mal, se non collo mal, 4 obras. Esas son as publicadas. Antítese nativa, Loito, este que vas presentar hoxe Rompe do 2020, Desde onde non nace, que tamén de este ano pasado, e Vanguarda Ule. Nas pulsacións está publicado, está pendente de... No, está publicado. Está publicado. E logo, tes pendente de publicación para que non se esqueza, que foi o libro que ganache o Avelina Valladares. E a Flor da Letra tamén. A Flor da Letra, pois ese non o... Me están vindo a cabeza os que están pendentes, pero sí. Claro, realmente a túa capacidade de creación é inabarcable. Supoño que sigues. Tendría aquí, para rematar un pouco con esta somera presentación, un poema que fixeche, un poema que che pediron, unha tua colaboración nun proxecto de homenaxe a Xac Díaz Pardo, un poema que escribiche este ano, en febreiro do 21. E se che parece ben, o leo, esa que te la palabra. O poema di así: deixei de procurar, canso da néboa que o corpo avellenta, o óleo nos museos, o signo na cunca, o compromiso na enruga. E unha raiola delimitou o espazo, atravesando o van. E unha raiola delimitou a conversa, interrompendo. Unidade en poste, o dedo acusatorio, e despois o silencio, aló donde sentamos. Arrepentidevos entón, e unha raiola bateu nos ollos meus, cegándome. E unha raiola bateu nos ollos meus. De contado, o vento arrincou o poste, ergueuno para o disfrute propio. Foi bater na xanera de cristal da casa dos bisavós. Nunca tan limpa e transparente a fonte, auga trozo dende o noso verano. Como decía o poeta John Keats, a cousa menos poética do mundo é un poeta, pero justamente non é este o caso. Con todos vos, Manuel López Rodríguez. ¿Me puedes prestar un libro? Bueno, muchísimas gracias. Para mí é un honor estar aquí en Moaña, a golpe de domingo pola tarde, con este clima e a verdade, coa competencia brutal do Culturgal. A verdade é que eu escollín este día para vir aquí a Moaña precisamente porque pola mañá recitaba no Culturgal e viñame moi ben xa pola cercanía de Pontevedra, mas non pensei eu que pudese ser unha competencia. Nada, pois as miñas disculpas para os organizadores en todo caso. De verdade que non pensei niso. De todas formas, nada, agradecervos que estedes aquí hoxe, agradecerlle por suposto ao Ateneo de Moaña a organización deste evento xunto co Concello de Moaña. Hoxe tócame a min estar aquí, mais este tipo de actos eu sempre os considerei imprescindibles. Todo apoio que se lle pode dar á poesía,
especialmente a poesía en galego, como non, pois sempre benvida, e claro, pois o sea, a miña quenda é que menos. Quero agradecer tamén, segundo termo, pois aqueles a quenes, de certo modo, vai dedicado tamén este libro. Aparece nas primeiras páxinas do poemario, sempre o digo, aos compañeiros do colectivo literario Sacou sempre, porque ti citaches aquí unha serie de colectivos onde viven, de cando eran moi mozos, sí, estivo por aí o colectivo literario Avilés, que estivo tamén a tertulia literaria da Majuana, etc. Mas eu gusto de pensar, non é que guste, que en realidad foi así. Todos eses grupos non deixaron de ser grupos da prehistoria do que despois foi o colectivo literario Sacou, a que tanto lle debo. De feito, están aí os compañeros de Sacou. Para mí eles realmente foron moi importantes. Bueno, todos eses grupos non que citaches non deixaban de ser ou a prehistoria de Sacou ou ese colectivo literario artístico que tivo lugar en Noia. Que, bueno, para mí foi algo, insisto, algo realmente importante, e que como escola a hora de escribir, cando menos a hora do activismo cultural, pois, mirando ahora cara atrás, foron realmente imprescindibles. Tamén, evidentemente, o libro vai dedicado a Cris, quero dedicarlo tamén, exactamente como, a veces non lembro o que puse. Bueno, a Cris Luz na Treboada, nunca mellor dito. E claro, Luz na Treboada de Cris, dai tamén que estes anos teña esta, a xente diría a palabra frenética, actividade literaria, que en realidade que vena desde sempre, pero sí é certo que aparece un poquinho máis acelerador, e en parte teño que agradecerlo nunha parte grande e considerable pois a Cris, non? Mais a Luz na Treboada non só é Cris, a Luz na Treboada tamén é Aroa, e a Luz na Treboada tamén é Xiana, especialmente polas noites, onde nunca tanto na miña vida que digamos prendida. Pero estou realmente contento, non? de que tanto Cris como Aroa como Xiana estén non só nos versos, porque dunha ou doutra maneira, ainda que escribamos alén da nosa vida, pois inevitablemente parte da nosa vida, ainda que non o queiramos, si entra dentro da nosa poesía. E como digo, estou moi contento de que Cris, Aroa e Xiana estean na miña vida, estean en parte na miña creación literaria, mas tamén, por suposto, na miña vida, non? Non sei se teño algo máis que decir. Bueno, unha última cousa, se me permites, ditos os agradecementos, creo que non esquenzo de nada, non? Que si é certo que este último ano, o ano 2020, o ano da pandemia, o ano 2021 no que estamos, pois abrollou un pouco todo este traballo que leva facendo desde finais dos anos 90. Seguir máis longe, o libro Nas pulsacións, que levou o premio de Carral o ano pasado, é un libro que foi premiado no ano 2020, mais é un libro que se rematou de escribir no ano 2013-2014. Eu insisto moito nisso. A xente di, non, é que ti escribiches moito cando eras mozo, deixaste de escribir durante casi 15 anos e resulta que volves a escribir, e agora que volves a escribir gañas moitos certames, publicas moitos libros, e iso non é exactamente así. Nunca deixei de escribir, sabe? Sí, ademais son dos que escribe prácticamente a diario, son dos que dedica, non sei, agora mesmo, pero dos que dedica 3-4 horas ao día, todos os días, agás o luns, e incluindo os domingos, pero agás o luns, e excepto algún día, por exemplo, non, pero son o que dedica iso, e levo facendo ese traballo desde o ano 1994. Hai anos máis prolíficos, anos menos prolíficos, hai anos onde se publican e anos onde non. Hai anos onde, bueno, pues, non sei, se deu esa casualidade, non? De que caeran pois, tantos certames literarios xusto estes meses pasados, pois foi unha casualidade. Non é que non me presentase a certames literarios hai 10 anos, tamén o facía, só que pois, non tiven esa fortuna, non? A veces, eu tamén teño estado exudado en certames literarios e a veces é só cuestión de sorte. Eu creo que non teño máis
máis nada que decir. Reiterar o meu agradecemento, como non, ao Concello de Moaña, e moi especialmente a Dani que está aquí, porque sei o que moveu, e tamén ao Ateneo de Moaña, que, bueno, permitirme que, bueno, o meu agradecemento vai en xeral para o seu Ateneo, permitirme agradecer a Xosé o apoio prestado, porque tamén foi a persoa que en primeiro momento sei que non lle gusta que lo diga, pero a nivel personal, non a nivel oficial, de verdade, moitísimas grazas, non? E, bueno, se vos parece, pois vou recitar, que a mí o que máis un pouquinho parado, e o que máis me gusta. Vamos a ver. Montaña de terra ali depositou a árbore o que esquecía. Montaña de ámbar en todo sacrificio. Montaña e sendeiro percorrendo os bosques, veña a nós e fique para o teito que conxugue a morte ou a conciencia. Es nada, es nada, es nada. Os compañeiros rachando as contras, botando os muros abaixo, batendo na porta, traendo o significado que do poema fica percutido. Dime agora que intención gardaba, deitado boca arriba, ollando as arañeiras, suxeitando as vigas, o sentido na pintura que o fogar arrinca. De súpeto chegache se foi abrindo día porque quero ese ámbar, ese ámbar, ese ámbar, montaña de ámbar en todo sacrificio. Imos, por exemplo, con este, que di así. Helena erguese na vantaxe de ser quen ela cree, descende a escada, apaña as enraiolas de sole, camiña a ollada posta no asfalto. Quero vela chegar, quero vela entrar pola porta co xesto canso. É primavera, Helena senta e brinca, xoga o xadrez conmigo até o comezo do inverno. Helena é. Decaen os derradeiros días e non sabemos que. Despois mudará todo. Mais tarde pasarás por diante da xanela agardando a que abra e só se moverán as calzas apodrecidas na corda baixo, as contras cheas de couza furadas e pouco máis. Decaen os derradeiros días e observamos a hecatombe que se chega, como se non fose certo chega a hecatombe. Helena é unha sombra revolada nun libro de terror, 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 nun. Curioso, perdona que este xogo de repeticións, ¿no? Que en este poema de homenaxe que empleas, ¿no? Como un canto, como unha letanía. Bueno, non sei se pertence dicilo, a min interésame, ao menos a día de hoxe, digo a día de hoxe porque antes non pensaba desta maneira, pero bueno, son fases, son etapas, non? A mí si me interesa máis o como que o que. Todos podemos falar dos temas universais, dos que sempre se falou na literatura, na poesía. Falar do amor, falar da morte, falar de moitas cousas, máis quizás eu creo que a chave un pouco está en na maneira na que fala. Escribir un poema, por exemplo, un poema sobre amor, por exemplo, sobre a morte, é algo que se está feito miles de veces. Quizás a maneira de intentar fuxir desa repetición, non digo que se consiga, que iso é moi complicado, pero bueno, digo que quizás a maneira de fuxir desa repetición constante do que eu dou en chamado discurso, pois é en traballar a forma, que hoy día a día de hoxe máis me interesa. Chámame moita atención cando alguén me pregunta que queres decir con ese poema? Que significa ese poema? E eu onte viña no coche e estaba escoitando, pues non sei quen era o compositor ou compositora, non sei, era en Radio 3, estaban pasando pues, un tema, iso, un compositor que un tema de música electrónica. E eu me idea que iba conducindo, que veía pensar en que significa isto? En realidade significa algo, non ten por que significar nada. E máis, non ten sentido que signifique nada.
pois para decir unha cousa non é necesario escribir poesía. Eu si son dos que eu non confío, non creo moito nesa capacidade revolucionaria a día de hoxe. Antes creía moito diso. Non creo moito nesa capacidade revolucionaria ou de cambiar as cousas que ten o poema ou a poesía. Mas ben creo que a literatura ou calquer tipo de arte o único que pode facer é distraer a xente precisamente de provocar ese cambio ou esa revolución, chamemos como que digamos, non? En xeral, eu non son dos que cree a día de hoxe, mañá o mellor penso diferente, seguramente acabe pensando diferente, pero eu non son dos que crea que a poesía é unha arma cargada de futuro. En realidade a poesía é unha moi mala arma. Os libros, pois como os libros non se pode facer a demasiado cousa, non? Pero sí creo que a poesía fai nos quizás mellores persoas, non mellores persoas no sentido moral, non? Ou no sentido social do termo, sino que nos fai como persoas máis completas, como que nos axuda a comprender un pouco a realidade e nos axuda a entender os nosos pensamentos, os pensamentos da especie a tal pertenecemos, non? En certo modo non deixa de ser unha función estética. Cando escoitamos unha canción que nos parece bonita, nos parece rítmica, nos parece atractiva, que significa esa canción? Pois nada máis do que é ser bonita, rítmica, atractiva. E ese é un tema que a mí me interesa moi especialmente a día de hoxe na poesía. Bueno, por eso fago estes xogos, ou ao menos non en todos os libros tampouco, bueno. En fin, bueno, precisamente eso para este poema, que non en todos os libros escribo igual. Día xeite, bueno. Non imos escribir sempre do mesmo xeito. Lembro os faros coas luces prendidas nos balcóns, os barcos nos escaparates da vila, os bancos de madeira nos días de treboada. Non imos escribir sempre do mesmo xeito, nin remexer na area que nos quedou no corpo a noite que nos derrubamos na praia. Semella que tempo arreo aconteceu e creo, voto, tanto en falta, os estralos das polas a fender. Ninguén ollaba para testemunhar a nosa historia, éramos só dúas sombras a berrar na escuridade. Ti ausente, eu cheo. Daquela escoitábamos con claridade. Bueno, non tendo moito a falar sobre o tema dos poemas porque creo que non é interesante e creo que cada lector débelle esa pena sin ter en conta o que o escritor quiso dicir. Mas neste poema si que era aquí hacia Ourense, que foi unha cidade na cal eu viví durante 2 aniños e pico ou así, máis ou menos. E bueno, un poema bastante longo, pero do que gusta especialmente. E di así: chove, ou quizades xa non tanto, o baixar con calderón de la barca baixo o brazo, non chego a comprender o sabor do asfalto, as escaleiras a ningures, tamén as locomotoras varadas para sempre no óxido, o vendedor de carne ao pé da estación. O día que con toda a nosa boa intención entramos na cervexaría que xa ninguén lembra. A gasa escrita de todos os morcegos, nos caneiros, nos sumidoiros da cidade, o coello esfolado, a calor a carón da auga, anelos intres nos que te anhelaba. Por enriba de todo durmo nas rúas onde non estabas, eras o inferno e eu a primavera. Agardei que a fachada dos edificios se derrubase diante dos meus ollos. Aquela noite, o auto en silencio, falaches me do xardín da soidade, dixeches que nesa purgatoria había topar todas e cada un das mortes e non era certo. Ninguén agardaba, ninguén agardaba. A luz debusou as liñas geométricas que tanto da mente poderían percorrerse máis. Só a pedra puída de pasos cansos berrou para que os amosasen a diferenza. O que nunca mudou. Onde estás? Toda a construción chorou como nunca o fixen. Só a intención desde o alto da ponte romana. A velocidade do río que xa non era quen de identificar. Só quixen o descanso coa xanela pechada, o cristal opaco, a luz da candea. O xocheiro das panaderías son versos feitos ás presas mentres cocemos pasta na cociña, cabazis en riba da neveira. Acardaba polas chamadas de teléfono e por unha revolución inminente.
Quería ser soldado subindo polas escaleiras de terrazo, o verdello no corredor, o cheiro, a humidade. Bueno, se vos parece ben, vou recitar un último poema. E pois iso fago bises, pero tedes que mos pedir a corte. Vale, pois por exemplo, tiño o libro ali cos poemas marcados, pero rompe o asfalto, tes todo o poder, o son na distancia. Rompe o asfalto, só o recendo disto que desaparecerá mañá e hoxe se representa no teatro. Luces que desde a distancia estoupan nocturnas. Estar no lugar de onde nunca debín fuxir. Considero alento e desesperación. Por exemplo, escoitarte no murmurio outra vez, tal e como nunca quixemos que mudase. Regresas e de nada serve o xesto que amosas, o vestido verde, o sorriso, os dentes, rompe o asfalto que tan ben cadraban no brillo do serán. Non o alcume máis do que árbore que medra, quizáis, non hai tanta mudanza, pois, eu quería de ti aquilo que máis tarde había botar do ser, en falta, nunca tivemos nada que perdurase. Non houbo aló demasiados versos, se cadra a desolación frustrada da fendedura que rembó abriu no meu anelo de home triste. Rompe o asfalto, tes todo o poder, ollando pola xanela mentres empurrabas as ansias contra a parede. Es unha voz moi boa. Eso queréis muy bien. Queríame saber si cando escritas os teus poemas leídos, por exemplo, leí antes, leí bastante mal, si pensas por el, tradicionan o texto que non o leerías ti así exactamente, porque non se fan as pausas, ti rompes moito as frases. Bueno, a mí gustame moito ver como ver, sí, gustame moito. Sí, certo é, digamos que hai unha especie de norma non escrita, non, na poesía, que di que, bueno, ao final de cada verso hai que parar, non? Facer unha pequena parada, casi como un silencio, cando hai un espazo entre dúas letras, pois tamén hai que facer unha especie de silencio, como na música, mas cando alguén recita poemas meus, a mí gustame moito, síntome como vexo eses cantantes, non? Que se fan versións os uns dos outros, non? Me gustame ver como a onde esa persoa leva o poema así. Que cando recita, a veces eu, como espectador, non? Como persoa que escoita, cando escoito os meus poemas lidos en voz de outros, a veces non nos recoñezo como que eu son o autor, pero si o recoñezo como lector. Digo, pois, este poema gusta meu, ou a veces digo, este poema non me gusta nada, hasta que me dou de conta de que é un poema meu, non? Pero sí que me gusta moito que o fagan, sí. Incluso mellor que algún día musicaran, o sea, que os contextos de música, incluso tes poemas teus que xa son música, que se fixeron cancións ou... Sí, hai creo que un poema meu que se fixo canción, pero en realidade non era un poema, xa foi un poema escrito canción. Eu creo que son dúas linguaxes diferentes. Si é certo que está bastante de moda, digamos así, iso de facer cancións de poemas. Bueno, aquí teria que estar sempre como Miguel Alonso para debatirme, non? Un íntimo amigo que ademais fai iso. Pero eu creo que a poesía ten a súa linguaxe e as cancións teñen a súa. E os poemas non... Nin os poemas son música, nin as cancións son literatura, con todos os respetos para os que lle deron o premio Nobel a Bob Dylan. Gran músico que aprecio, pero que non fai literatura. Porque as súas letras fora das súas cancións
é un pouco chulesco dicir isto de Bob Dylan, pero as súas letras fora do que son as cancións, a mí non me parecen os poemas. As súas letras fora das súas cancións. Claro, se lle quita esa música. Efectivamente, por tanto non é literatura, por tanto é música. Entón, iso de que, sí é certo que se musican poemas, pero tamén é certo que é moi raro que un músico colla un poema e que lle poña música e que sea tal cual o poema, non, só lle facer modificacións, só lle coller unha anacoda que utilizarlo como retrouso. Sí, é certo, claro, utilizan os poemas para facer cancións, pero nunca o poema encaixa plenamente, é a miña maneira de ver, non? Claro, ten música tamén, pero é diferente. Claro, seguramente calquera persona podería se me poñer enfrente e rebatirme e con toda a razón do mundo e o mellor recatarme un donde duermo. Pero moi modestamente tamén así o penso. Sí, Non. Outra cousa, e bueno, eu estou ahora mismo nun proxecto moi diferente do cal non podo citar, pero bueno, digamos que con poemas meus sí se están facendo cancións, pero que digamos que poemas meus dan pé a cancións, non é que se fagan cancións collendo o poema meu e incrustando con, sabes, non así de acordes, claro. Pero bueno, claro, eu que sei. Eu estuve no conservatorio e non pasei de primeiro de piano, depois toquei a guitarra e non pasei de facer quintas e algún acorde, pois tampouco podo falar moito de música. Bueno. Sí, non sei se hai unha petición, alguna cousa que queira decir, a última hora... Peticións literarias, por favor. Claro. No, que isto que escoitamos aquí é a segunda presentación literaria seguida que lle sacaría o Nobel a Dylan. Ese non é o primeiro que... Hai xente que me ficou de amigo que me bloqueou en Facebook porque dixen públicamente que eu non lle daría o Nobel a Dylan. Que, por certo, está entre os tres músicos preferidos meus. Eu sempre digo, Leonard Cohen, Neil Young e Bob Dylan, son os meus tres. Bueno, nesa presentación tamén diría que o que escribiste non é poesía. Tamén o explicou nesta mesma presentación, bueno, o escribiste o que escribo eu, por exemplo, non? Dixo, quen? Nada, unha persona nunha presentación aquí que marcaba un pouco, non é unha crítica, sino que é unha idea de cada persoa, non? Amosa que considera que é literatura, non? E pareceme unha forma pues perfecta, o sea, si ten unha argumentación, a mí, vale, me pode estar de acordo, non pode estar de acordo coa estructura, non? O que pasa é que si vexo, por exemplo, que con Dylan, eu si vexo que sí que funciona a literatura, por exemplo, non? Porque non, eu cando teño a oportunidade de ler os textos de Dylan, nunca son como as cancións. Os textos nacen ou rematan sendo textos que non teñen que ver co texto original do texto, non? Por iso, si lle vexo esa evolución pois moi interesante de unha forma, dun punto de vista literario. Falas de Dylan? Sí. Pero bueno, pareceme iso. Eu sempre me quedo co detalle de, xunto con Dylan e Neil Young, digamos que o meu outro dese triángulo, os mellores da música mundial, algo moi positivo, por suposto. Eu sempre digo que Leonard Cohen escribeu cancións, e aparte de escribir cancións, escribeu poemas. E nunca musicou os seus poemas, ni nunca leu as súas cancións. Cada cousa, eu creo que son dúas disciplinas diferentes. Dúas lenguaxes. Sí, dúas linguaxes diferentes, efectivamente. Son dúas linguaxes diferentes. Ahora, que se poden entremezclar, que se poden... Sí, e que o mellor, pois, as cancións, pois o mellor, sí. Seguro que os da Academia só que terían miles de argumentos para rebatir isto, e seguro que eles terían a razón. Non lle podo... Sí, é certo, tamén extrañamos moito que lle deron o Premio Nobel de Literatura. Había moita coña co tema, non? Ahora que lle deron o Premio Nobel de Literatura Dylan, que lle den o Planeta Joaquín Sabín. Bueno, los outros que pido que vengas para Pocho Boedo. Bueno, pero é diferente, é diferente. Eu se lle daría o Día das Letras Galegas a Pocho Boedo, porque o Día das Letras Galegas non ten por que ser necesariamente para un escritor.
non hai nada escrito sobre... Non hai ningún punto onde se diga que ten que ser un escritor. De feito, non necesariamente se llega sempre un escritor que faga literatura. Eu que lle daría o Día das Letras Galegas a Pucho Guedo, non sei, pero antes do Barro, desde logo. Antes do Barro, desde logo. Porque non hai ningún sitio onde este escrito que teñan que ser escritores a quen se lles dá, ainda que, bueno, de facto si se fai, non? Bueno, Premio Nobel de Literatura, eu que sei, va. Longo entendido. Pero bueno, sí é certo que, bueno, que as disciplinas podense mesturar e que se poden facer outras cousas, que... O que pasa é que eu si vexo unha linguaxe moi diferente entre a linguaxe da poesía e a linguaxe da música. Eu si o vexo. Pero bueno, é unha opinión subjetiva. Bueno, si rematas lendo, ¿no? Sí, último, sí. Sí. Bueno, si eu repetilo, avisado, ¿no? Pero como estoy un pouco chou... Por exemplo... Vale, venga, vamos. Digo porque eu recoñezo os poemas, ainda que o objetivo non é que o lector os recoñeza, xa que o lector debe recoñecer nos poemas aquilo que el considere, mas eu tamén son lector dos meus propios poemas e, por tanto... Reconoces o momento, a situación que o... Vale, isto dixe. E baixar con chuvia nos cristais e o recendo nos dedos, a curvatura exacta pola que morre a noite, o trouso desde a pantalla, a insistencia que agatuña a carón das medianeiras dos edificios. E baixar a respiración con agre sabor, pensei que nunca endexamais tal cousa había acontecer. Percorremos indescifrável, melancólica e precisa rúa da costa que primeiro ascendía e despois baixaba, collidos por fíos cada un dos nosos brazos, amósame. Desde a cegueira ao lugar, de seguido a desolación e a total entrega, han ser túas. A cadencia para o entullo, a cadencia para o entullo, as cadencias para o entullo. E un gato branco pasou ollando fixamente o asfalto, de extremo ilocalizable nun punto indefinido. Apañaches a miña man e pousáchela no aire, por se alguén que non comprendíamos turraba das cordas. A vida resistía de outro lado do muro, cabente consecuentemente. Así. Se va a hacer una Gasallo. Se que falamos de literatura. O noso emblema literario do último momento que nos anuncia e noso emblema Gasallo, música de Xavier Blanco, do noso gaiteiro Ana Concello, que se priva de aceptando a nosa función de igualdade, non é literario. E para as pequenas, que bolechiñas que... Moitísimas gracias. E agora se sabedes os que teñan libros, que vos asine o autor. Ese te...